Corus Belli é unha empresa diferente, unha empresa exemplar en Galicia, dedicada ao mundo da miniatura combinado co xogo. Por tanto, se trata dunha empresa que leva xa 25 anos, unha empresa tremendamente innovadora e ademais moi importante para Galicia, con o 90% da súa produción internacionalizada. É un sector que está crecendo a 2 díxitos a nivel composto, que ten un crecimiento previsto para os próximos 10 anos enorme, e isto está baseado nunha tendencia que hai de buscar alternativas ao que é o mundo digital. Tradicionalmente o sector eran miniaturas de metal, agora, dentro das máis importantes do mundo, nós somos a única que mantén a fabricación en metal. Nós somos apaixonados da nosa rexión, do noso país, e sempre procuramos que haya pequenos guiños a través de uns universos, como é o caso do noso universo de fantasía, que é Warcraft, é completamente inventado, pero procuramos que haya detalles que nos recorden a nosa terra. Por exemplo, no mapa puxemos as rías galegas dadas a volta dentro do mapa para que calquera que vexa eso e sexa daqui diga hai un trocito de min aí. Con Corus Belli mantemos unha conversa clara e concreta, escoitando ben as necesidades para ese crecemento que ten que facer, seguir crecendo en materia de innovación, desenvolvemento tecnolóxico, en materia de internacionalización e coñecer de primeira man, como estamos a facer no IGAPE, a través da Oficina Económica de Galicia, cales son esas necesidades para que os instrumentos públicos, como decimos dende a Consellería, sexan instrumentos públicos e interesantes para as empresas.